Nos últimos tempos, a labora social que Cáritas ven facendo dende hai décadas revestiuse dun maior valor a causa da profunda crise económica. Trátase dunha ONG da Igrexa Católica que supón para moitos desfavorecidos cada vez máis un pequeno sustento diario, fundamentalmente nas grandes cidades. Ante as dificultades da conxuntura económica e política, a beneficencia é ás veces o único recurso que atopan cada vez máis familias e é unha das organizacións con maior volume de actividade no Estado neste ámbito. A uns días da celebración do Día da Caridade, este domingo 22 de xuño, coñecemos en que se centra a tarefa de Cáritas na comarca chantadina. Os programas desta entidade proxéctanse en tres planos, o estatal, o diocesano e o comarcal e parroquial. O primeiro domingo de cada mes, a colecta da Igrexa de Chantada destínase a esta organización, que tamén se nutre con donativos periódicos e puntuais e a través de socios. Ahora, con motivo do Corpus que se celebra o vindeiro domingo, 22, festa do Corpus Christi, un día eminentemente eucarístico, pois a colecta, fais unha colecta especial. Esa colecta non vai destinada ás cáritas particulares, ou digo, parroquiales ou comarcales, nin diocesanas. Senón esa colecta vai destinada a Cáritas Nacional. E a razón é que, claro, Cáritas Nacional, pois, ten outra perspectiva das necesidades que hai a nivel nacional en España, non? Entonces, ten moitos máis gastos, porque abarca moito máis, son gastos que, claro, son necesidades moito máis urxentes, que absorben moitos máis cartos, sobre todo os comedores que funcionan, no modo especial, nesta época da crisis, que Cáritas está desbordada, non? Por as chamadas que ten, por as necesidades con que se encontra, con que ten que enfrentarse. O voluntariado é fundamental nunha organización que non hai que esquecer que é da Igrexa Católica. Aquí en Chantada non temos esa necesidade, diríamos, de ter un comedor, porque é moito máis reducido, as necesidades son máis limitadas, non? Pero xa a nivel diocesano, en Lugo hai un comedor que se chama o comedor de San Froilán, non? Por aí pasan, pois, infinidade de personas ambulantes ou que son fixas de Lugo, pero que carecen de medios. E, pois, a nivel nacional, non? Sobre todo as grandes ciudades, como Madrid, Barcelona, en fin, Valencia, claro, as necesidades son moito máis urgentes, máis graves, máis serias, máis abundantes que hai nestes pueblos pequenos. E aí é onde Cáritas, pois, está desenvolvendo un papel fundamental, necesario, que se hoxe faltase esta asociación, esta organización da Iglesia, pois habría un problema moi grave planteado na nación de España debido aos problemas que se crearon debido á crisis. A tarefa desta entidade cobra máis sentido ca nunca e o sacerdote apunta que axudar aos demais debe ser un dos piares desta relixión, xunto á fe e o culto. No caso de Chantada tamén se percibiu un incremento da demanda de axuda. Notase que hai máis demanda que noutras ocasións, non? Están moi ben controladas as demandas que hai e son atendidas tamén según as posibilidades que hai. José Antonio Lorenzana é un dos voluntarios que traballa dende hai case 2 décadas na organización local. Nesta tempada toca facer balance do traballo desenvolvido a nivel comarcal nos últimos meses. Non se parecen nada as necesidades perentorias que dicen que hai en Lugo, os responsables de Lugo. Bueno, ali xa teñen unha infraestructura pagada, comprendes, que ali hai xente, 18 ou 20 personas asalariadas. Non resto somos todos voluntarios, non percibimos un céntimo. Temos a satisfacción de facelo voluntariamente, que nadie nos obliga, pero bueno. Bueno, repito, de Chantada non se parecen nada as necesidades de Lugo, incluso Monforte de Sarria, que parece ser os 3 puntos quentes da diócesis de Lugo. Melliz non tanto ou nada, e Lalín tampouco, que tamén son da diócesis de Lugo, pero nunca se queixan de cousas tan graves como se ollen de Lugo completamente. As necesidades que se plantexan teñen mudado moito durante os 18 anos de traballo da entidade nesta zona.
Antes eran máis necesidades de tipo de alimentación, agora logo parece, hai xa, ao meu entender, o mellor exceso de reparto de alimentos básicos, pero claro, pastas, arroz, fariña e por aí, e leite, por suposto. A xente faltalles o básico, carne e pescado, que é o que demanda fundamentalmente os que veñen pedir axudas para alimentos. Claro, como il dixo das colectas parroquiales, nos movémonos nun ratio, ano pasado ben biches que fixemos 6.400, 6.500 euros escasos de recaudación. Sobre eso, pois repartimos como as necesidades urgentes, digamos. O que se demanda ahora máis que nada son os pagos de alquileres ante un inminente desahucio. A pesar de que os alquileres en Chantada son baratos, claro, hai xente, sobre todo, digamos, foráneos que vieron para Chantada. Cortes de luz, cortes de agua, para evitarlos, digamos, desahucios, é o que está primando actualmente. Axudas para material escolar, viaxes ou traslados a centros médicos e outros desplazamentos necesarios requiren moitas veces de axuda en metálico. A población de Chantada baixou moito, xa somos poucos. E gracias a Dios no medio rural toda a xente, inda que ao mellor algúns non piden por, digamos, por orgullo propio, a pesar de necesitarlo tanto como outros, pero bueno, sembran as súas hortas e arreglanse millor cos que do arrabal do pueblo de Chantada, a pesar de haber pouco. Son únicamente 6 persoas as que traballan habitualmente como voluntarios no grupo de Cáritas Chantadino. Precisan de máis axuda e por isto queren facer un chamamento ao voluntariado, como lembramos que se facía nos pasados días dende a Cruz Vermella. Antes valíamos moito dos sacerdotes das parroquias, pero claro, quedan 4 sacerdotes para 36 parroquias, encima maiores. Non teñen tempo, bueno, necesitábamos, repito, xente nova que nos axudara. Non recibimos Cáritas parroquial de Chantada, non recibe ninguna subvención, nin axuda de ningún nivel, nin autonómico, nin do ayuntamiento, nin do goberno central, nada. Vaiselle dando cumprimento ás demandas que reciben, pero precisan colaboradores nas parroquias, dado que moitas veces o coñecemento de situacións críticas chega demasiado tarde. O reparto de roupa usada entre persoas que a precisan foi un dos cometidos tradicionais. Actualmente deixouse o traballo do roupeiro directamente dende esta organización, pero existe aínda o servizo. Actualmente os miércoles hai unha persona ajena a Cáritas que o fai prestar os sótanos da iglesia, e así fai esa labor. E parece ser que o ayuntamiento está nos sótanos da plaza de Abastos, preparando un local para tal menester. Doar roupa, pero que estea en bo estado, é outro dos xeitos de colaboración. Uns 6.000 euros dende abril do ano pasado, entre colectas en distintas parroquias de Chantada e donativos, foron destinados a axudas de vivenda, en conceptos de alugueiros, servizos como auga ou electricidade ou butano. Ademais, tamén houbo dotacións para o pago de alimentos perecedeiros ou farmacia. Outra parte dos ingresos, segundo a organización chantadina, destínase á función de Cáritas dende a diócese e a organización Mans Unidas.